interpretacións e interpretacións por parte da xente pensando que quere ser. Entonces hai moita equivocación, hai moita interpretación, pero a veces non nos quedaron as instrucción para ser. Por eso, aquí les quero contar un pouco. Unha, cando fixen as posicións sobre Luís Seoane, Luís Seoane era un exiliado, un gran intelectual galego que estuvo en Buenos Aires, e mandaron, cando eu tuve a oportunidade de facer unha exposición, fixe unha exposición en Alemania. Ele foi ali a expoñer a Alemania, a base idea, e Seoane falando era moi impulsivo, tiña unha forma, polo que me comentaron, se que eu tratou, e era un gran pintor, entonces entrou nun bar a tomar algo. No seu esforzo por intentar facer algo de alemán, en esa forma impetuosa que tiña de falar, dixo "Bruh!" E a camareira quedouse así, sin saber que facer, e como vía que non reaccionaba, Seoane volveu a falar e volveu a dizer "Bruh!" Ele entendía que escribía unha cerveza e a rapaza seguía sin disgustarse, sin traer de nada. Entón, Seoane colleu unha libretinha que tiña, colleu o lápis que sempre acompañaba, e empezou a debuxar e fixo unha xerriña con unha asa e fixo así unha especie de nube con un brillo. Entón, enseñou a camareira, e a camareira me virou, marchou xa toda a contenta do ver e trouxolle un xiado. Unha imaxe vale por mil palabras? Non.